Hai xente que ve as fotos, xa non estas, senón dos seus antepasados, incluso con vaguas nos ollos, porque non sabía que existía esa foto dos seus bisavós ou dos seus tataravós. A min dame moita alegría pensar que todos os meus antepasados reviven de algunha maneira nestes recordos. Supoño que iso interesará a quen queira saber algo máis de como naceu isto e que eles foron os seus antergos. Moaña Historia Fotográfica é un proxecto moi ambicioso. A Asociación Cultural Nos naceu no ano 1979 e desde o principio unha das súas finalidades foi o traballar pola nosa cultura, pola nosa historia, incluso a prehistoria, e facer todo tipo de publicacións referidas a estes campos. Entonces veo a miña casa de Cangas e eu mostreille o que tiña. E un pouco de tempo máis tarde, Manolo Méndez chamou ao meu marido, que non nos conocíamos, e a partir de aí, pois, ampliouse o contido, as fotos, a marxe toda, empezamos a colaborar. Comezamos unha recollida de fotografías neses anos, é dicir, hai máis de 30 anos. Pode dicir que a Agrupación Cultural Nos ten unha documentación neste momento de máis de 10.000 fotos escaneadas, totalmente digitalizadas, e dai surdiu a necesidade, despois de facer varias exposicións ao aire libre, exposicións de fotografías, en panéis, etc., surdiu a necesidade de plasmalas en libros de boa calidade. Queríamos meter nestes 4 tomos, que é o que está pensado o proxecto, pois varios temas, as xentes, a paisaxe, o traballo, a cultura en todas as súas vertentes, non? A música, as festas, as romarías, os deportes, etc., non? Todo eso metido en 4 tomos da historia que se chama así Fotográfica de Moaña e que está tendo un éxito importante de as xentes que se sinten satisfeitas ao ver o produto terminado. Mira, ese é meu tío, tío Gerardo. Esta non sei quen é. Moitas non sei nin quen son. Mira, ti fixas, esta tampouco. Bueno, pero hai aquí algunhas... Mira. Esta que está aquí neste libro, esa xa é na adolescencia. Foi unha excursión do catecismo que fixemos a Pansón, onde había uns rapaces orfos, irmáns duns amigos nosos, e aquí foi un Monteferro. Recordo perfectamente ese día, era un día de verán, e colléramos... Alguén cortou esas plantas carnosas, pitas, ou non sei como lle chaman, e fixeron, depois, ao cabo do día, alguén fixo unha especie de guitarras, que por iso estamos aquí con unha cousa rara, que logo transformouse nunha guitarra ben feita ao cabo do día. Tivemos unha donación importante de unha señora, Isabel Parada, que era filla do alcalde de Moaña de 1914, tiña un acordo do Concello para facer unha reportaxe fotográfica que lle encargou a Pacheco para levar a unha exposición internacional que se celebraba en Nottingham, en Inglaterra, unha serie de fotos de paisaxe de Moaña que a nos sorprenderon. Esta doación foi tan importante para nós e animounos tanto a continuar na recuperación de imaxes como a que ilustra a portada do primeiro libro, que para nós foi, digamos, un empuxe excepcional, non? Bueno, nos intentamos que as fotografías teñan un mínimo de calidade, non? Cando se refiren a paisaxe, pois ver a evolución de como se transformou Moaña nos últimos 100 anos é moi importante. Esta fotografía, por exemplo, recollida no Cegai, é unha foto histórica de Moaña do 1905, onde se ve que a praia de Moaña era un continuo areal en varios kilómetros. E, polo tanto, isto non o conoceron nin os nosos pais nin os nosos avós. É algo espectacular o cambio que se viviu na transformación da costa moañesa. Polo tanto, dar a coñecer, isto é moi importante. Igual que dar a coñecer como vestían, ou traballaban, ou facían as súas festas, os nosos antergos. Na Voz de Galicia veu unha foto de cando meu avó rematou a carreira de medicina en 1890 e algo, que é a primeira orla de medicina. O sea que antes non había nada. Como biches esta estereoscópica,
que publicamos tal cual por consello de Víctor Vaqueiro no segundo tomo, o primeiro de Moaña Historia Fotográfica. É dun catalán que pasou por Moaña no ano 1915, realizou esa fotografía e atopámola na internet nunha venta en internet, non? Unha foto interesantísima de unhas mulleres que están atando as redes no Vaticano, unha zona chamada así en Moaña. Neste cuarto tomo pensamos incluir dous temas novos. Un precisamente o Entroido, a historia do Entroido, fotografías dos anos 20, 30, do franquismo, cando o carnaval se reducía a aqueles bailes nada máis, e logo da recuperación posterior do Entroido a partir dos anos 80 do pasado século. E tamén incluiremos un tema novo que é o tema das manifestacións que por diferentes motivos se celebraron en Moaña. Francamente, estou orgullosa de contribuir co que é pouco que aporto, pero en cambio hai moita historia detrás de cada foto, non? Teño, non demasiado, pero algunhas sí, pero moi representativas. Por exemplo, teño moitas das escolas primeiras que hubo. Aquí teño esta, por exemplo, que ten todos os nomes por atrás. Os nomes de todos os alumnos e o profesor. Aconsellaría que non teñan presa, que observen outras publicacións, que fagan exposicións previas de fotografía, de fotos antigas que a xente disfruta e se presta, unha vez que se fan estas exposicións, se presta a colaborar prestando máis fotografías. Meus tíos, meus avós e incluso aquelas que son de familiares meus que son fotografías preciosísimas, ainda que teño moitos anos. Eu sinto-me moi a gusto colaborando no pouco que fixen, que outras persoas sí que fixeron moito máis que a min. Nos temos que agradecer a todas estas familias que, como viche, nos deixaron estes milleiros de fotografías que sacaron dos seus caixóns, dos seus álbumes fotográficos, un montón de fotografías e que nos permiten reproducilas, que nos permiten disfrutalas a todos. Dice, non sei que escritor é, que di que na Cantún e Neno é onde se forxa unha persona, non? Logo, entón, toda a miña vida, toda a miña infancia, pois está aquí de recordos. Outra xente emocionase vendo os seus familiares que despois da Guerra Civil sufriron tamén a represión, como foi o caso do alcalde de Moaña. É unha maneira de recuperar o patrimonio histórico, a memoria histórica en todos os sentidos.